Que tal? Moi boas. Estamos a piques de comezar unha nova edición de Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremos sobre inxertos no noso espazo de campo, tamén sobre o proceso de implantación do Manual de Calidade no Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas. E por último, repasaremos, como todas as semanas, a actualidade do sector. Todo isto e máis a volta da cabeceira. Non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da iesca na viña. Azamin Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, cámbiao por Azamin Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Bo día, don Anselmo. Bo día, fillo, onde vas? Vou botarlle pregado a viña que mo recomendaron. Vas ben, fillo, que xa chega o mildeo do inferno. Pero tamén vostede coñece pregado. Claro, fillo, un mildeo protector moi eficaz que te protexe a ti, a viña e o medio ambiente. Espero que sexa bo. Bo, man de santo coa viña. É un demo pro mildeo. E ademais, é de Singenta. Singenta, solucións para a viña. Adeus, don Anselmo. Adeus, fillo. Entramos en abril e, ademais de aproveitar para ir rematando de realizar as labores de abonado nos solos, este mes tamén é o idóneo para proceder a inxertar as vides. O técnico Eduardo Padín explícanos esta semana como facelo. Cada vez hai máis viticultores que demandan o asesoramento dos técnicos para seleccionar plantas que dean boa gradación ás súas uvas ou máis resistentes a enfermidades como a botrite para inxertar bravos e mellorar a calidade da súa explotación. Este mes de abril é o idóneo para realizar as labores de inxerto ou darse as temperaturas e as condicións fenolóxicas ideais para que prendan, máis no caso de plantas novas. Todo este mes é un mes bo, incluso para min, máis o meu punto de vista, mellor que o mes de marzo, porque as condicións climáticas a partir de agora pois, son, para que pegue o inxerto, para que se forme ese callo, son moito máis idóneas que máis temperatura e máis humedade. Se estamos falando de plantas novas, convén facelo canto antes, para evitar, digamos, un debilitamento importante, e se a planta é unha planta bella, unha planta antigua que queremos reinxertar, pois incluso canto máis tarde, millor, porque vamos a evitar, digamos, esa emanación de savia bruta que a veces pode provocar o que é o afogamento do inxerto, como vulgarmente se lle chama. A clave para que un inxerto progrese está na calidade da madeira seleccionada e na súa conservación ata que é implantada no patrón. Debe gardarse nas condicións o máis semellantes posibles ás ambientais. O máis importante é gardar a madeira, é un pouco a asignatura pendiente de todo o mundo é conservar esa madeira que sempre ten que estar, digamos, dormida, non debería de estar brotada ou moi pouco brotada, e gardala en boas condicións desde que o momento que a separas da planta nai hasta que a usas como púa ou como variedade para inxertar. Eu sempre lle recomendo a todo o mundo, debemos copiar un pouco o que son as condicións da natureza en canto a conservación, en canto a non brotación, que son condicións de frío e humedade.
O ideal, se dispoñemos unha cámara frigorífica onde esas condicións é fácil conseguilas, unha cámara frigorífica dedicada, pois, digamos, a guardar verduras ou legumbres, pode ser unha cámara frigorífica boa, e se estamos falando dunha nevera dunha casa temos que ter en conta que o aire frío da nevera ten tendencia a resecar e convén envolver toda esa madeira en papeles de periódico húmedos, protexela con unha bolsa de plástico e mantela nunhas condicións de temperatura en torno aos 2-3 grados centígrados. O momento ideal para recoller esas varas é a época de poda, canto máis tarde mellor. E máis, nestes intres, se nalgunha finca aínda non se rematou o corte de varas, é o mellor momento para escoller aquelas que se queiran inxertar. O ideal é collela o máis tarde posible. Aínda hai algunha finca pois que aínda nin se empezou a podar e aínda se podería aproveitar algunha madeira, pero bueno, o ideal é habelo feito antes de que finalice este mes. O sea, o máis preto posible do inicio da brotación é sempre o máis tarde posible, máis que nada porque no momento que separamos a madeira da planta nai, esa madeira empeza a degradarse. Se non somos capaces de garantizar unhas boas condicións de conservación, o ideal é que este o maior tempo posible sempre na planta e corta no último momento para que permanezca nunha cámara pois o menos posible. De todos modos, nunha cámara frigorífica pode aguantar un tipo de inxerto que é o inxerto herbáceo leñoso que se fai no mes de junio e a madeira en perfectas condicións pode aguantar hasta o mes de junio tranquilamente. Métodos de inxerto existen moitos, aínda que os máis habituais adoitan ser os peches en T ou o acodo. A fórmula máis axeitada escollerase en función das características da plantación e das condicións nas que se realizará o implante. Nun prazo de 15 días ou un mes pode comprobarse xa se o inxerto prendeu de xeito óptimo ou non irá arriba. Normalmente os inxertos a veces hai unha falsa esperanza que cando a púa brota, digamos, coa savia bruta que ten guardada na propia madeira, non se forma o callo e logo os inxertos suelen morrer. Hai algúns inxertos que se as condicións climatológicas son boas, pois arrancan no plazo de 15 días ou un mes, e hai outros que parece que están aí en estado latente, suelen empezar a, digamos, a desarrollarse a finales de julio a agosto. De todos modos, inxerto que non seca unha vez que poñemos nun plazo de 20 días ou un mes é un inxerto que co tempo vai prender. Que sí que hai que ter en conta é a formación do callo. O ideal sería que o inxerto, de pasado o tempo, o punto de inxerto, pois digamos, non se diferenciara. Canto máis gordo é a planta que vamos a inxertar, digamos que o material de cubrición debe estar durante máis tempo para que o callo se siga formando. A planta de vid ten uns problemas de resecamento, rapidamente perde a savia bruta, e se eliminamos o material de cubrición, pois o que vamos ter é puntos de madeira morta que a largo plazo pois poden acortar a vida da planta. Especial precaución hai que ter no caso de fincas nas que se empregan herbicidas nas liñas de viña. Non utilizar esa terra no inxerto, xa que podería acabar estragando. Calquera ferida, sea ferida de poda, sea ferida de inxerto, sobre todo preto do chan, é un problema de pudrición, de entrada de enfermedades, sobre todo enfermedades de madeira do tipo da yesca, do complexo yesca, ese complejo que agrupa moitas enfermedades. O ideal sempre é cubrilo cun material que permita a aireación, a oxigenación e que ao mesmo tempo manteña a humedade. O ideal é a area. A area é un componente que mantén moi ben a humedade, favorece o drenaje, favorece a aireación no punto de inxerto para evitar o afogamento, e logo ao ter nulo contenido en materia orgánica é un mal, digamos, é un mal medio para que os fungos se desarrollen. E incluso podemos, se os queremos regar ou queremos manter a humedad do inxerto, incluso podemos utilizar unha solución de agua con un pouco de sulfato de cobre ou de calquer outro fungicida que pode garantizar, digamos, a desinfección do punto de inxerto, cousa que se traballamos con terra negra pois non sería posible. Tamén ao mesmo tempo hai que ter moito cuidado, había unha tendencia que era de aporcar coa propia terra da finca, sobre todo en planta dun ano. Non é moi bo proceder, pero tampouco é malo, pero sí que hai que ter en conta que se levamos utilizando con regularidade herbicidas nas líneas e logo utilizamos esa terra para cubrir o inxerto, pois moitísimas veces nos dá moitos problemas. Ademais dos inxertos, este é un momento ideal para comezar a plantear os primeiros tratamentos preventivos contra a escoriose para coidar as xemas que xa están a sair. Importante realizar os tratamentos antes de que a chuvia e as condicións climáticas favorezan a aparición da enfermidade.
Pois vamos a ver, agora é ideal tratar, sobre todo eu sempre lle digo a xente que utiliza esperas ou utiliza pulgares como auxiliar ou como auxiliar no sistema de poda seu, ten que darse conta que se empezamos a tratar moi tarde, estamos falando con brotes de 20-30 centímetros, esas 3-4 primeiras yemas que nos van facer falta, digamos, para a nosa poda para o ano que ven, se hai unhas condicións boas de temperatura e humedade, non fai falta moita temperatura, pois poden estar dañadas con vistas ao ano que ven, sobre todo pola escoriosis. Entonces, eu sempre lle digo a xente, se xa na propia parcela hai problemas de brotación deses pulgares que non brotan todos os anos como deberían e non nos sirven a fin de contas pois para a nosa poda, pois o ideal sería tratar agora hasta que o brote teña 4 ou 5 centímetros ao fin de manter nas mellores condicións posibles as yemas que vamos usar para o ano. Tratamentos sempre preventivos, fungicidas de contacto e procurarlo sempre dar antes da chuvia. Sempre que traballemos con fungicidas de contacto, porque unha vez que para de chover e nos podemos dar o tratamento, a maioría das veces a enfermedade xa logrou penetrar e logo os fungicidas non funcionan como deberían. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Cada vez hai máis viticultores que demandan o asesoramento dos técnicos para seleccionar plantas que dean boa gradación ás súas uvas ou máis resistentes a enfermidades como a botrite para inxertar bravos e mellorar a calidade da súa explotación. Este mes de abril é o idóneo para realizar as labores de inxerto ou darse as temperaturas e as condicións fenolóxicas ideais para que prendan, máis no caso de plantas novas. Todo este mes é un mes bo, incluso para min, baixo o meu punto de vista, mellor que o mes de marzo, porque as condicións climáticas a partir de agora pois son, para que pegue o inxerto, para que se forme ese callo, son moito máis idóneas que máis temperatura e máis humedade. Se estamos falando de plantas novas, convén facelo canto antes, para evitar, digamos, un debilitamento importante, e se a planta é unha planta bella, unha planta antigua que queremos reinxertar, pois incluso canto máis tarde, millor, porque vamos a evitar, digamos, esa emanación de savia bruta que a veces pode provocar o afogamento do inxerto, como vulgarmente se lle chama. A clave para que un inxerto progrese está na calidade da madeira seleccionada e na súa conservación ata que é implantada no patrón. Debe gardarse nas condicións o máis semellantes posibles ás ambientais. O máis importante gardar a madeira é un pouco a asignatura pendiente de todo o mundo, é conservar esa madeira que sempre ten que estar, digamos, dormida, non debería de estar brotada ou moi pouco brotada, e gardala en boas condicións desde que o momento que a separas da planta nai hasta que a usas como púa ou como variedade para inxertar. Eu sempre lle recomendo a todo o mundo, debemos copiar un pouco o que son as condicións da natureza en canto a conservación, en canto a non brotación, que son condicións de frío e humedade. O ideal, se dispoñemos unha cámara frigorífica onde esas condicións é fácil conseguilas, unha cámara frigorífica dedicada, pois, digamos, a guardar verduras ou legumbres, pode ser unha cámara frigorífica boa, e se estamos falando dunha nevera dunha casa, temos que ter en conta que o aire frío da nevera ten tendencia a resecar, e convén envolver toda esa madeira en papeles de periódico húmedos, protexela con unha bolsa de plástico e mantela nunhas condicións de temperatura en torno aos 2-3 grados centígrados. O momento ideal para recoller esas varas é a época de poda, canto máis tarde mellor. E máis, nestes intres, se nalgunha finca aínda non se rematou o corte de varas, é o mellor momento para escoller aquelas que se queiran inxertar. O ideal é collela o máis tarde posible. Aínda hai algunha finca pois que aínda nin se empezou a podar e aínda se podería aproveitar algunha madeira, pero bueno, o ideal é habelo feito antes de que finalice este mes, o sea, o máis preto posible do inicio da brotación,
e sempre o máis tarde posible, máis que nada porque no momento que separamos a madeira da planta nai, esa madeira empeza a degradarse. Se non somos capaces de garantizar unhas boas condicións de conservación, o ideal é que este o maior tempo posible sempre na planta e cortalo ao último momento para que permanezca nunha cámara pois o menos posible. De todos modos, nunha cámara frigorífica pode aguantar un tipo de inxerto que é o inxerto herbáceo leñoso que se fai no mes de junio e a madeira en perfectas condicións pode aguantar hasta o mes de junio tranquilamente. Métodos de inxerto existen moitos, aínda que os máis habituais adoitanse os peches en T ou a codo. A fórmula máis axeitada escollerase en función das características da plantación e das condicións nas que se realizará o implante. Nun prazo de 15 días ou un mes pode comprobarse xa se o inxerto prendeu de xeito óptimo ou non irá arriba. Normalmente os inxertos a veces hai unha falsa esperanza que cando a púa brota, digamos, coa savia bruta que ten guardada na propia madeira, non se forma o callo e logo ese inxerto suele morrer. Hai algúns inxertos que se as condicións climatológicas son boas, pois arrancan no plazo de 15 días, un mes, e hai outros que parece que están aí en estado latente, suelen empezar a, digamos, a desarrollarse a finales de julio a agosto. De todos modos, inxerto que non seca unha vez que poñemos nun plazo de 20 días, un mes, é un inxerto que co tempo vai prender. Que sí que hai que ter en conta é a formación do callo. O ideal sería que o inxerto, de pasado o tempo, o punto de inxerto, pois digamos, non se diferenciara. Canto máis gordo é a planta que vamos a inxertar, digamos que o material de cubrición debe estar durante máis tempo para que o callo se siga formando. A planta de vid ten uns problemas de resecamento, rapidamente perde a savia bruta, e se eliminamos o material de cubrición, pois o que vamos ter é puntos de madeira morta que a largo plazo pois poden acortar a vida da planta. Especial precaución hai que ter no caso de fincas nas que se empregan herbicidas nas liñas de viña. Non utilizar esa terra no inxerto, xa que podería acabar estragando. Calquera ferida, sea ferida de poda, sea ferida de inxerto, sobre todo preto do chan, é un problema de pudrición, de entrada de enfermedades, sobre todo enfermedades de madeira do tipo da Illesca, do complejo Illesca, ese complejo que agrupa moitas enfermedades. O ideal sempre é cubrilo cun material que permita a aireación, oxigenación e que ao mesmo tempo manteña a humedade. O ideal é a area. A area é un componente que mantén moi ben a humedade, favorece o drenaje, favorece a aireación no punto de inxerto para evitar o afogamento, e logo ao ter nulo contenido en materia orgánica é un mal, digamos, é un mal medio para que os fungos se desarrollen. E incluso podemos, se os queremos regar ou queremos manter a humedad do inxerto, incluso podemos utilizar unha solución de agua con un pouco de sulfato de cobre ou de calquer outro fungicida que pode garantizar, digamos, a desinfección do punto de inxerto, cousa que se traballamos con terra negra, pois non sería posible. Tamén ao mesmo tempo hai que ter moito cuidado, había unha tendencia que era de aporcar coa propia terra da finca, sobre todo en planta dun ano. Non é moi bo proceder, pero tampouco é malo, pero sí que hai que ter en conta que se levamos utilizando con regularidade herbicidas nas líneas e logo utilizamos esa terra para cubrir o inxerto, pois moitísimas veces nos dá moitos problemas. Ademais dos inxertos, este é un momento ideal para comezar a plantear os primeiros tratamentos preventivos contra a escoriose para coidar as xemas que xa están a sair. Importante realizar os tratamentos antes de que a chuvia e as condicións climáticas favorezan a aparición da enfermidade. Pois vamos a ver, agora é ideal tratar, sobre todo eu sempre lle digo a xente que utiliza esperas ou utiliza pulgares como auxiliar ou como auxiliar no sistema de poda seu, ten que darse conta que se empezamos a tratar moi tarde, estamos falando con brotes de 20-30 centímetros, esas 3-4 primeiras yemas que nos van facer falta, digamos, para a nosa poda para o ano que ven, se hai unhas condicións boas de temperatura e humedade, non fai falta moita temperatura, pois poden estar dañadas con vistas ao ano que ven, sobre todo pola escoriosis. Entonces, eu sempre lle digo a xente, se xa na propia parcela hai problemas de brotación deses pulgares que non brotan todos os anos como deberían e non nos sirven a fin de contas pois para a nosa poda, pois o ideal sería tratar agora hasta que o brote teña 4 ou 5 centímetros ao fin de manter nas mellores condicións posibles as yemas que vamos usar para o ano. Tratamentos sempre preventivos, fungicidas de contacto e procurarlo sempre dar antes da chuvia.
sempre que traballemos con fungicidas de contacto, porque unha vez que para de chover e nos podemos dar o tratamento, a maioría das veces a enfermedade xa logrou penetrar e logo os fungicidas non funcionan como deberían. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Tempo agora para a actualidade do sector. Imos xa coas breves. Por quinto ano consecutivo, o Consello Regulador da DO Rías Baixas asiste á Feira Alimentaria en Barcelona, amparando nesta edición a máis de 25 adegas e 80 marcas. Convertese así na DO galega con máis presenza no recinto. Rías Baixas levou stand propio a cita con postos individualizados para cada adega e unha zona común para atender a prescriptores e persoal dedicado a informar sobre a denominación aos visitantes. O Ministerio de Comercio de China anunciou hai uns días o fin das investigacións por posible competencia desleal contra os viños importados dende a Unión Europea, soterrando o conflito aberto o pasado mes de xuño entre as dúas potencias. A polémica naceu dunha queixa presentada pola patronal da industria de bebidas alcohólicas de China ante o Ministerio de Comercio da República, na que afirmaban que as importacións de viño a baixo prezo e as subvencións recibidas polas adegas europeas prexudicaban a industria chinesa. A investigación podía derivar na imposición de dereitos arancelarios ás elaboracións en Europa, pero un pacto entre o Comité Europeo de Empresas do Viño e o seu homólogo chinés lograron desbloquear a situación. Segundo datos do Observatorio Español do Mercado do Viño, Italia pechou o 2013 cunha caída no volume de litros de viños exportados, 2,32 millóns, pero unha suba de valor que por primeira vez na súa historia supera os 5.000 millóns de euros, un 7% máis que a caixa feita no 2012. O mesmo aconteceu en Alemanha no tocante a prezos, aínda que ao contrario que Italia, tamén logrou aumentar lixeiramente o volume de viño vendido no exterior no 2013, un 1,1%, grazas sobre todo ao bo comportamento das elaboracións a granel fronte á caída das envasadas. En canto a valor, as exportacións alemanas acadaron un máximo histórico ao medrar preto do 2% ata os 995 millóns de euros. A adega cambadesa Zárate, recentemente gañadora do premio Magnum á mellor adega galega, será encargada de abrir o ciclo de catas organizado no Hotel de Santiago a Quinta da Auga, con motivo do seu 5º aniversario. O propietario de Zárate, Eulogio Pomares, será o encargado de dirixir a degustación dos albariños Zárate 2013, Zárate El Palomar 2012 e Zárate Tras da Viña 2011, así como un tinto, o Zárate Caíño Tinto 2011. A cita este venres 4 de abril a partir das 9 da noite. Para asistir hai que inscribirse xa que hai 20 prazas disponibles. O prezo da cata maila maridaxe é de 19 euros. A Universidade de Cádiz, en colaboración co Consello Regulador das Denominacións de Orixe Jerez Xerez Xerri, o Campus de Excelencia Internacional Agroalimentario e a Unidade de Cultura Científica da UCA, están a impulsar o programa ENOUCA. Trátase dunha iniciativa que pretende promover a cultura do viño na sociedade, en especial entre os estudantes universitarios. Ata o momento hai preto de 700 persoas inscritas, a meirande parte mozos cunha idade media de 31 anos, aínda que pode participar calquera persoa, tanto da universidade como non pertencente a ela. O prazo de inscripción é permanente e calquera persoa pode incorporarse ao programa aínda que se puxera xa en marcha. Inclúe visitas a adegas e viñedos da provincia de Cádiz, seminarios, conferencias e actividades para coñecer os estudos e investigacións que a Universidade está a realizar no eido vitivinícola. Xa non temos tempo para máis, pero lembren que estaremos de volta dentro de 7 días con toda a actualidade do sector vitivinícola na DO Rías Baixas. Vémonos o xoves. Pasen moi boa semana.
Bo día, don Anselmo. Bo día, fillo, onde vas? Vou botarlle pregado a viña que mo recomendaron. Vas ben, fillo, que xa chega o mildeo do inferno. Pero tamén vostede coñece pregado. Claro, fillo, un mildeo protector moi eficaz que te protexe a ti, a viña e o medio ambiente. Espero que sexa bo. Bo, mon de santo coa viña. É un demo pro mildeo. E ademais, é de Singenta. Singenta. Solucións para a viña. Adeus, don Anselmo. Adeus, fillo. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.